Bo día, nenas e nenos do Rexio. Nos imos falar da ópera. Pero que iso da ópera? A ópera é unha combinación de música, drama e escenografía. Obras como a Traviata, Carmen e a Bohemia son consideradas as máis importantes do xénero. A ópera nace en Italia a finais do século XVI como un intento de revivir as tragedias gregas. A ópera é unha combinación de música e teatro. A primeira ópera que se coñece é Dante de Jacopo Peri, composta en 1597. A ópera é unha forma teatral que combina a música coa actuación dramática a través da interpretación vocal e orquestral. Os intérpretes contan unha historia cunha intensidade emocional moi forte que poucas formas de arte logran. Na ópera, cada un dos seus elementos é moi importante: o canto, a música, a escenografía e os vestiarios. Ademais, os temas deben ser dramáticos e intensos: amor, traizón, vinganza e traxedia. E algunhas os personaxes son interpretados por cantantes líricos que dominan diversas técnicas vocais. Dependendo do rol que desempeñe o personaxe, a voz pode ser de soprano, mezzosoprano, tenor, barítono ou baixo. Nós imos falar dos elementos da ópera. O libreto. O libreto é o guión da ópera, o texto no que se basea toda a obra. Moitas veces os libretos están escritos en verso en algún idioma, dependendo do país do compositor. A partitura é a música escrita para a orquesta e para as voces, a base sobre a que xira todo o espectáculo, marcando o ritmo e as emocións da obra. A posta de escena, a escenografía e o vestiario e iluminación transmiten os contextos históricos emocionais da obra. Moitas veces os directores fan versións modernas de antigas óperas para conectar mellor co espectador moderno. E agora os vou a deixar coa miña compañeira Julieta, que os vai falar dos personaxes e as voces. Os personaxes e as voces. Nas óperas, os personaxes adoitan estar en diferentes voces. As sopranos son xeralmente protagonistas femeninas, mentres que os tenores son os seus equivalentes masculinos. Doutra banda, os viláns ou personaxes de carácter adoitan ser interpretados por barítonos ou baixos. Nós falaremos dos principais compositores de ópera. Eu falarei de Verdi. Verdi naceu o 10 de outubro de 1813 en Italia. Foi un compositor romántico italiano, un dos máis importantes de todos os tempos. Era fillo de Carlo Giuseppe Verdi e Luigi Uttini, dos campesiños analfabetos. As súas obras como Aida, Rigoletto e a Traviata deixaron unha pegada moi importante na ópera. Agora os deixarei coa miña compañera Lucía, que os vai falar de Wolfgang Amadeus Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart naceu en Austria, na cidade de Salzburgo, o 27 de xaneiro de 1756. Foi un compositor, pianista, director de orquesta e profesor. É considerado como un dos músicos máis influentes e destacados da historia. As súas óperas máis famosas son Don Giovanni, As bodas de Fígaro e, por suposto, A frauta máxica. Agora os deixaré como o compañeiro Sergio, que vai falar de Giacomo Puccini. Giacomo Puccini naceu en Italia o 22 de decembro de 1858. Foi un compositor italiano de ópera. Foi un dos poucos compositores de ópera capaces de usar as técnicas operísticas alemá e italiana. Considérase o sucesor de Giuseppe Verdi. Destacou obras como a Bohemia, Tosca e Madame Butterfly. Ahora os deixaré con meu compañero Bryce, que vai hablaros de Richard Wagner. Richard Wagner naceu en Leipzig, Alemania, no 1813. Compositor e director de orquesta,
poeta y teórico musical alemán. Compositor de óperas como Tristán e Isolda e Anela Nibelungo. Elevou a ópera alemán a novos niveis de complexidade. Agora deixa de ir co meu compañeiro Beltrán, que os vai falar dos diferentes tipos de ópera. Agora falaremos dos xéneros de ópera. Existen varios tipos de ópera, destacándose dous: a ópera seria e a ópera bufa. A ópera seria, tamén coñecida como este tipo de ópera, está baseada en temas serios, moitas veces de temas mitolóxicos ou históricos. Algúns dos autores máis importantes foron Händel, Mozart e Gluck. Ópera bufa. A diferenza da ópera seria, a ópera bufa, tamén coñecida como a ópera cómica, centrase en temas humorísticos. As óperas máis representativas da historia son A Traviata de Giuseppe Verdi. É posiblemente a ópera máis popular de todos os tempos, baseada na novela A Dama das Camelias de Alexandra Dumas. A Traviata trata sobre o amor imposible entre Violeta, unha cortesá de alto rango en París, e Alfredo. Carmen de Georges Bizet é unha das óperas máis representadas no mundo, estreada en 1875. Esta obra é un claro exemplo da ópera francesa. A historia sitúase na Sevilla do século XIX e segue as desventuras de Carmen, unha xitana o que seduce a Don José, un soldado que provoca unha escala de celos e traxedia. Seguimos falando das obras importantes. A Bohème de Giacomo Puccini. Esta obra é unha das óperas máis conmovedoras. É a historia dun grupo de bohemios pobres que viven en París. Rodolfo, un poeta, namórase de Mimi, unha moza costureira. Don Giovanni de Wolfgang Amadeus Mozart. Esta obra de Mozart está baseada na lenda de Don Juan. É unha mestura entre a comedia e o drama. O personaxe de Don Giovanni é un noble libetino que seduce as mulleres ata que termina enfrontándose consecuencias fatais pola súa opción. O Barbeiro de Sevilla, composta por Rossini en 1816, O Barbeiro de Sevilla é unha das grandes óperas bufas. A historia segue as aventuras de Fígaro. Fígaro é un barbeiro astuto e enxeñoso que axuda con dama viva a conquistar a bela Rosina, cheo de enredos e situacións cómicas. Esta ópera é coñecida pola súa alegre música e as súas áreas memorables. E finalmente nos imos falar da flauta máxica. A flauta máxica é unha ópera en 2 actos. É un tipo de ópera popular na que tamén hai partes sagradas. Nos conta a historia do príncipe Tamino tratando de fuxir dunha serpe xigante que lle persegue e penétrase no bosque que pertence ao reino de Raíña da Noite. Ali chegará un acordo con a raíña para conseguir a man da súa filla, pero a cambio tendrá que liberarla do secuestro na que ten sometida o rei Sarastro. Tamino, acompañado do pasarío Papageno, dispóndase a salvar a súa amada. Con todo, unha vez chegados ao reino de Sarastro, dase conta que a realidade é outra, e decide quedar ali, a beira da súa amada e lonxe da raíña. Para quedar e pertencer ao Templo dos Sabios, haberá que pasar unha serie de probas que logrará superar. Finalmente, os dous amantes uniránse para sempre, mentres que a súa malvada nai será derrotada definitivamente. Nese momento, a nai interpreta a famosa aria La Reina de la Noche.
Música